A parella pasea polos recunchos máis evocadores da cidade bella. A maxia dos xardíns de San Carlos restaura soños e anelos. Este santuario no que canta Rosalía devólvelles a esperanza no futuro que remata esvaecendo o fúnebre repicar das campás. Ademais, ao pasar pola fermosa Praza das Bárbaras, Francisco Miguel revive unha época da súa vida, cando, acompañado polos seus amigos, recitaban no cruceiro poesías de Amando Nervo e Rubén Darío. Ao día seguinte, o pintor será detido e posteriormente asesinado. É un breve escrito de Francisco Fernández Naval. Eu matino, eu persoalmente, en horas tan dramáticas para Sir Alonso e Francisco Miguel, pasear, respirar a cidade bella da Coruña tiña que proporcionarlles un certo alivio, xa que a cidade bella é unha paisaxe cargada de enerxía telúrica, territorio sagrado impregnado de luz líquida. Non é que as pedras que habitan sexan mudas, e que gardan silencio. O silencio non é ausencia, é oxíxeno, a grande parte das veces para a mente. A resiliencia, Sir Alonso. Nos diarios de Sir Alonso esta é lembranza dela. Lembro a tarde do 18 de setembro. Teño tantas razóns para lembrala. Saímos ás 4 da pensión e fomos camiñando ata o noso lugar favorito, que era o Xardín de San Carlos. Non podíamos estar alegres, pero non sei por que nos posuía un extraño optimismo. Aquela tarde, Miguel faloume dos seus cadros, do gran desexo que tiña de pintar. Como che doía deixar Galicia e a casa de Santa Cruz. Paseamos polo xardín, o xardín que cativa, o máis fermoso e romántico que vin. Botamos algún tempo na praciña das Bárbaras, sentámonos no cruceiro. Unha extraña excitación faise dona de min. A campá da igrexa de Santa María deixa caer os seus sons vagorosos e tristes. Sinto a necesidade de afastarme de aqueles lugares onde o tanxer das campás soa a morto.